Cervo é o destino ideal turístico para aqueles que busquen artesanía de autor, sendeiros para namorarse, praias mariñeiras e agochadas e, sobre todo, festas para viaxar no tempo. A oferta de ocio de Cervo é ampla e cuidada ao detalle. Os seus museos ábrennos as portas á historia e dedicación desta vila, onde non faltan pezas chegadas alén dos mares e outras rescatadas do esquecemento. Como é propio da Mariña lucense, a zona xa costeira contrasta co interior montañoso. O mar Cantábrico baña unha costa na que destaca a península da vila de San Cibrao, que dá lugar a fermosos areais. Nestas terras atópase o nacemento do río Xunco, que percorre o concello dende a súa orixe ata desembocar na praia da Rueta. Resulta tamén salientable a inmensa masa forestal do concello de Cervo. O concello de Cervo pertence á comarca da Mariña Occidental e limita cos concellos de Xove, Valadouro, Foz e Burela. Nunha superficie de 78 km cadrados viven case 5.000 habitantes. A Estrada Nacional 642 cruza o concello para seguir o seu percorrido pola costa lucense, así como o Febe, que ven de Ferrol con destino á comunidade veciña de Asturias. O concello de Cervo pode presumir dunha base económica ben diversificada. Conxugan unha costa industrializada e turística cun interior agrogandeiro, dedicado a unha artesanía con apelido. Nos iniciamos xa fai uns anos desde o Concello de Cervo un proxecto de ecomuseo Terras Azul Cobalto. Ese Terras Azul Cobalto polo azul de Sargadelos, non? E o ecomuseo engloba en sí, ese proxecto engloba todos os atractivos que ten o noso concello, desde o noso patrimonio cultural, religioso, desde a nosa industria, desde o noso patrimonio, en este caso marítimo. Temos un pouquinho encauzado, temos o esquema e o guión que podemos enseñar e amosar a todos os visitantes a Cervo para dirixilos e ben dirixidos, ademais. Hai moito que ver no noso concello. O noso concello é moi rico. En este caso, nosas poblacións, tanto Cervo como San Ciprián, como os distintos núcleos rurales, a nosa costa, o noso interior, poido dicir claramente que o noso concello é, aparte de que xeográficamente seña un enclave importante dentro da Mariña, é das perlas máis bonitas que ten a costa de Lugo. Os recursos turísticos de Cervo complétanse cunha interesante oferta de aloxamentos e restauración que buscan a tranquilidade e a paisaxe do rural como localización. A Casa do Mudo, a Pousada do Almacén, o Campo da Cruz e o Hotel Anatur forman parte desta interesante proposta. A historia de Cervo comeza no Castro da Rueta, rodeado e protexido do mar Cantábrico. Pero no seu interior estará a clave do seu desenvolvemento industrial, coas minas de caolín. A Real Fábrica de Fundición e Louza de Sargadelos funcionou dende o século XVIII ata finais do XIX. A máis destacada das súas etapas foi a dirixida por Edwin Forrester a partir de 1845, situando a cerámica de Sargadelos entre as mellores do mundo. A historia da súa costa en San Cibrao pasa pola captura de baleas e as antigas fábricas de salazón do Castelo Mariño. Na parroquia de Sargadelos repousa o peso histórico máis importante de Cervo. A riqueza das minas de caolín e o saber facer dun verdadeiro ilustrado para a época, o señor Antonio Raimundo Ibáñez, foron quen de construir un dos proxectos industriais pioneiros en Galicia. Nun século convulso de cambios e conflitos, o complexo industrial levantouse primeiro como siderurxia, para inaugurar a comezos do século XIX a Real Fábrica de Louza.
As instalacións da fábrica foron construídas nas inmediacións da materia prima e a fonte de enerxía. O río Xunco foi o encargado de darlle a forza necesaria para mover o resorte de Sargadelos. Hoxe podemos pasear polo contorno perfectamente coidado e visitar tamén a antiga Casa da Administración, hoxe sede do Museo Histórico de Sargadelos. Despois de que a fábrica de louza pechase as súas portas en 1875, houbo que esperar un século para que o laboratorio de formas conseguira o que parecía un imposible. Os intelectuais galegos Isaac Díaz Pardo e Luis Seoane conseguiron restaurar a actividade industrial de Sargadelos. As modernas ideas e as pezas da fábrica son dende entón un referente indiscutible do deseño en Galicia. A vontade de estudo das formas e cultura galegas deronlle a estas creacións un valor histórico engadido. As numerosas series limitadas que se elaboran dende a fábrica dan lugar a pezas que se revalorizan co tempo e que supoñen unha posesión moi cobizada polos coleccionistas. En Sargadelos, a fabricación conserva o meco e o garimo das técnicas máis tradicionais. Son os traballadores máis veteranos, para os que Sargadelos é xa unha forma de vida, os que manteñen vivo o proceso productivo, ensinándolles aos máis novos as formas artesanais de fabricación. A pesar dos avances e da tecnoloxía propia coa que conta a fábrica, o proceso de decoración segue sendo moi manufactureiro. A pintura aplícase á man ou cun areógrafo nun tratamento extremadamente delicado que ten como resultado unha porcelana de alto valor. As altas temperaturas ás que se cocen estas pezas impiden a creación de determinadas formas, pero danlle a esta porcelana unhas características moi especiais, como son o seu brillo e brancura. Tamén os seus caolíns acadaron sona mundial grazas á súa calidade e á pureza da súa cor branca. O resultado visible do traballo desta factoría cervense son as afamadas baixelas, xogos de mesa, xoias e sobre todo figuras que xa se fixeron cun lugar destacado dentro da cultura galega. Mais as portas de Sargadelos están tamén abertas para os visitantes interesados en coñecer unha das corporacións que máis actividades impulsou no eido artístico, literario e científico.